A Unión Europea non pode seguir así. A súa incapacidade para tomar decisións e dispoñer de políticas supranacionais orientadas a enfrontar a crise económica e política pola que atravesa Europa, especialmente os países do sur, está provocando unha sostida resposta social e laboral. E o que é peor, unha crecente desafección da cidadanía por unhas institucións cada vez máis afastadas da realidade. Pero levamos 3 anos de políticas antidéficit e de fortes recortes sociais, e os resultados non poden ser máis desalentadores. Varios países da UE están en creba económica, o paro non deixa de crecer, o modelo social debilítase día a día, os dereitos sociais caen baixo mínimos, a democracia comunitaria sigue sendo unha materia pendente. Todo iso, con Europa instalada na recesión económica, e se os resultados das economías europeas son malos, en Galicia e en España son dramáticos. O goberno de Mariano Rajoy seguiu con entusiasmo as receitas da Unión Europea de radical contención do déficit. E foi a inmensa maioría da sociedade española, sobre todo os sectores máis desfavorecidos, quen pagou e paga as consecuencias. 6,2 millóns de persoas en paro, máis de 290.000 en Galicia, 32.000 en Ourense, 2 cales, o 60% son mozas e mozas, 2 millóns de fogares con todos os seus membros no desemprego, casi 100.000 na comunidade autonómica galega, máis de 10.000 na nosa provincia. En Ourense, dende que comenzou a crise, levan desaparecido 1.140 empresas. A pobreza aumenta ata o 27% da poboación, que empurrando a exclusión social amplos sectores. Sen esquecer a acusada deteriorización dos servicios públicos e do estado de benestar, a eliminación de dereitos e a crecente desigualdade que estas políticas están xerando na sociedade española. Por iso, a Confederación Europea de Sindicatos, da que forman parte Comisións Obreiras e UGT, convocou unha semana de movilización social e democrática para reclamar unha Europa con forte dimensión social e políticas urxentes para reactivar a economía e a creación de emprego, por un novo programa de recuperación europeo, indispensable para restaurar o crecemento sostible e combater o desemprego. A UE non se reduce a unha zona de libre cambio. O seu objetivo debe ser o pleno emprego e o progreso económico e social. Poñer fin aos recortes no gasto público, a protección social e os salarios, porque son injustos, aumentan o desemprego, as desigualdades e a pobreza e agravan a recesión. Apostar por un cambio de modelo productivo, poñer fin a unha competitividade baseada en baixos salarios e condicións laborais precarias, poñer o acento nos investimentos para un crecemento e empregos sostibles, promover o diálogo social e a negociación colectiva en todos os ámbitos, por unha fiscalidade gradual e redistributiva sobre os ingresos e a riqueza e o fin dos paraísos fiscais, a evasión de impostos, o fraude fiscal, a corrupción e o traballo non declarado, reforzar as redes de protección social para atender as persoas que peor están pasando coa crise, preservar o consenso sobre noso. Temos que ser máis, temos que estar na rúa,